Galicia prepara o terreo para o Consello de Ministros de Pesca que se celebrará en Bruxelas a vindeira semana, de aí que a Conselleira do Mar presentase en sede europea o proxecto Galicia desde o mar. Esta creación audiovisual pretende sensibilizar non só as autoridades, senón a toda a sociedade sobre a enorme importancia da pesca na nosa comunidade como motor socioeconómico, con 20.000 empregos directos e máis de 80.000 indirectos. Son as propias xentes do mar as que construen o relato do sector que constitúe o seu medio de vida. Era un barquiño moi pequeniño, de 6 metros e medio. E con eso mantuvo unha familia de 11 fillos. E non acordo fame na miña casa. Os peixes, non falas con eles, pero casi. Se non nos salen escamas é porque a piel non o permite. E chavismo arde que cando empetiguei con 13 anos. Tirado por un pau, luchando unha pelea como o mundo para traer 2 kilos de ameixa. Iso en Noruega non pasa. Se nos respeta moito por aí arriba é porque o traballo vivímolo. Que o leva dentro do corpo, creo que se lle falta o mar, falta yo todo. Esta peza divulgativa constitúe un paso máis na ardua tarefa de evitar os recortes de cotas propostos pola Comisión para o 2020. Xunto a ela, Galicia xa entregou á Comisión Europea os informes sobre o impacto que terían os recortes sobre a pescada e o xurelo, con perdas que ascenden aos 90 millóns de euros e afectarían de xeito directo a preto de 3.700 tripulantes. A maiores, a Consellería do Mar tamén levou ante Madrid e Bruxelas outros informes como os do estado da cigala no Cantábrico noroeste ou dos prexuizos que causan o palangre galego a non extensión a todas as frotas da norma que proíbe o cercenamento das aletas aos tiburóns.